Pois, como decía, para que conste na grabación, o noso agradecemento a Cours Lucensium, ao público asistente e, por suposto, un placer estar acompañada de expertos en turismo. Teño que decir que a min me puxeron de moderadora porque eu realmente de turismo só sei o relativo ao turismo cultural ou de museos. Entonces falarei casi nada, como é a obriga do moderador. En todo caso, procedemos a presentar aos que me acompañan na mesa, a estes profesionais, grandísimos profesionais, que teñen moito máis que decir que a min. E empezamos pola diestra, polo archiconocido Guido Álvarez. Parece o speech das copas estas de fútbol. Bueno, quero decir que Guido Álvarez, Guido Guía, que xa lle chama todo o mundo Guido Guía, eu penso que xa o de Álvarez xa desapareceu. É guía oficial de turismo en Galicia, acreditado en idiomas francés, inglés, italiano, galego e castelán. É profesor titor do grao en turismo da UNED en Lugo, colaborador, por lo tanto, do campus Terra da USC e tamén de outros medios de prensa e digitais como Galicia Confidencial, Lugo Xornal, Nos Diario, El Progreso de Lugo e La Voz de Galicia. Ten a diplomatura en turismo, posgrado en planificación turística e máster internacional en paisaxes culturais. 18 anos, tan noviño, 18 anos de experiencias laborais e de formación no sector. Obviamente é unha persoa que ten moito que decir. 4 anos de estudio e traballo tamén en Francia, Alemanha, Reino Unido e Italia. No 2015 volve para Lugo, onde traballa durante varios anos en diversas axencias de viaxe. No 2019 lanza o seu propio proxecto profesional, o que xa mencionábamos que é archimega conocido, Guido Guía. É un impulsor da campaña Lugo Patrimonio Mundial, o creador dos paseos o Lugo menos coñecido, impulsor de variadas iniciativas culturais e percorridos turísticos da cidade, da provincia de Lugo. E en agosto do 2020, ben reciente, quere decir con isto que non para, foi un dos fundadores de Coidemos Lugo, e un mes despois tamén se incorporou a UNED na Universidade Nacional de Educación a Distancia, como decíamos, como profesor titor. E tamén o máis reciente, e eu penso que o que máis lle agradou, corríxime se me equivoco, de premios e distincións foi no ano 2020, que foi nombrado Lucense do ano, e eu estou ali para reunir. Entonces, pasolle a palabra para iniciar unha rondiña de intervencións de 5 minutiños cada un dos profesionais que están aquí na mesa e empezas ti. Bueno, moitas grazas a Aurelia, a verdade é que me emociona esas cousas que dis de min. Bueno, moi contento de ver a moitas persoas aquí, moitas caras coñecidas, moi agradecido do convite para estar aquí hoxe falando do turismo do futuro para Lugo, de Lucus Augusti, tan preto das festas do Ar de Lucus. E, bueno, agardo sobre todo que sexa unha boa conversa, incluso con vos, cos asistentes a esta mesa redonda, porque creo que na conversa é onde van xurdir seguramente máis cousas interesantes e máis conclusións ou reflexións. Eu, bueno, o que comentou Aurelia, pois así é, estiven 11 anos fora de Lugo, volvín no 2015, estiven traballando en varias axencias de viaxes, organizando viaxes e excursións, e un pouco a actividade como guía turístico foi chegando. É algo que sempre me interesou, estiven pendente durante anos para ver cando podía acreditarme nun espazo de tempo que houbo, se non me equivoco, do 2009 ou 2015, que non houbo exames. Sí, porque houve un cambio de legislación entre tanto. Claro, encima coincidiume que estaba fora e, bueno, é algo como que estaba aí sempre pendente, pero ao mesmo tempo tamén me daba respeto, porque ao final estar falando sobre a historia e sobre as curiosidades dos lugares, pois a min sempre me impuxo e sígueme impoñendo. Pero é certo que, bueno, que nesas excursións e viaxes, pois fun experimentando como guía, vin que o resultado era positivo e fun animando a guiar, por dicilo así, non? Tal é así que, despois de 4 anos, pois, como dicilo, a hora de facerme autónomo, pois decidín que fora o centro do meu proxecto, a profesión de guía, e a verdade é que estou moi feliz porque,
como dicilo, desfruto moito do meu traballo e ao mesmo tempo creo que hai un grande espazo, e aí xa vou cara ao tema da conversa de hoxe, creo que hai un grande espazo na cidade de Lugo e na provincia para moitas máis actividades, non só dos guías oficiais, senón tamén guías de natureza, arqueoloxía, o mundo cultural, arte urbana, como estamos vivindo agora un momento espectacular en Lugo. Realmente creo que somos unha terra cun gran potencial e o que hai que tratar é de empurrar ese potencial para poñernos no mapa, non? Entón, insistindo un pouco nesa idea, tamén grazas á miña experiencia un pouco no mundo universitario e da formación, sí que un dos convencementos que teño é que sería interesante que se estimulase de algún xeito a formación tanto universitaria como non universitaria no ámbito do turismo, que de algún xeito, como dicilo, o coñecemento que existe se registrase e se divulgase e se transmitise persoas como Adolfo Abel Vilela, como Julio Reboredo, persoas que tanto saben de Lugo, creo que sería moi interesante xerar contido, ¿no? Porque eu ás veces como guía o que ás veces boto de menos é atopar contidos, ¿no? Contidos sobre todo asequibles, digamos, non? Porque en profundidade sempre hai máis cantidade, ¿no? Pero na corta distancia non tanto, non? Entón, creo que por un lado iso, o tema da formación, por outro lado, ese espazo nas actividades ou nos servizos turísticos, que eso xa detectei dende que estudaba a carreira en distintos traballos, incluso recordo entrevistando a Lidia nun traballo do máster, que a entrevistara cando ela era informadora da oficina de turismo, a Cheche Real tamén, te entrevistara, non sei se te acordas. Bueno, fixera unha especie de investigación e unha das cuestións que se detectaba xa daquelas era pois a carencia ou falta de máis servizos, non? Entón, claro, o que me emociona tamén agora neste momento é que vexo que, bueno, como son unha persoa nova e con ganas e tal, que estánme chamando un pouco para animar a xente que se está iniciando, quizáis no turismo ou noutros ámbitos da cultura ou incluso de outras profesións, porque chamaronme hai pouco de aí das Mercedes de marketing, dos ciclos de marketing. Bueno, un pouco animar a que, tendo ganas, esforzándose, evidentemente, formándose, pois hai oportunidades de vivir en Lugo de todo isto, non? Insisto, sobre todo, da maior riqueza que temos, que é a historia, a gran natureza que temos tamén. Agora a arte urbana creo que é xenial para Lugo, porque é certo que a imaxe de Lugo tendía a ser o antigo, que está xenial, que se fortalezca esa parte, pero o tema da arte urbana está lle dando un toque de vanguardismo a Lugo, de que tamén hai actualidade aquí, que hai vida. Creo que estamos nun momento moi interesante, compartir xustamente con compañeiros e profesionais que levan moito tempo nisto e que para min son referencias, no? Dende o meu proxecto, pois síntome realmente honrado de estar aquí e agardo que conversemos sobre todos estes temas. Gracias, Guido. Continuo con Mónica Díaz Jublín. Mónica Díaz é a secretaria da APID Galicia desde marzo de 2019. É a Asociación Profesional de Guías de Turismo de Galicia, que naceu en 1977, e é unha das decanas de todo o Estado. E tamén é membro fundador da Confederación Española CEFAPIT. E un datiño que me proporcionou Mónica, que penso que é interesante, porque nestes momentos constitúen a APID Galicia máis de 150 asociados dos aproximadamente 300 guías de turismo de Galicia que exercen a profesión. Ainda que se criou lonxe de aquí, na Coruña e Santiago de Compostela, pasou os fins de semana e as vacacións da súa infancia xogando no Castro de Viladonga. Non sei se Elena ter algo que decirche. A carón da casa dos seus avós. Se cadra por iso, hai máis de 20 anos decidiu abandonar a medias a carreira que había empezado de enxeñería de camiños e dedicarse á profesión de guía de turismo. Sin embargo, tamén é licenciada en Humanidades e habilitada nos idiomas francés, inglés e alemán, e neste tempo leva acompañados milleiros de visitantes a descubrir a riqueza e diversidade do noso patrimonio.
Entre os anos 99 e 2002 traballou para o Xacobeo na xerencia de promoción do Camiño, desenvolvendo unha intensa actividade divulgativa en feiras de turismo en todo o mundo e acompañando tamén a xornalistas ou autoridades internacionais nas principais rutas de peregrinación. Pero, desde hai 20 anos, centrou a súa actividade principalmente en Lugo, creando con outras compañeiras a PIT Galicia, un servicio regular de visitas guiadas á cidade, sobre todo na temporada turística, que, como sabemos, é a Semana Santa e o verán. E ten como principal mercado grupos estranxeiros ou internacionales que fan parada na cidade nos seus percorridos por Galicia ou polos camiños de Santiago. Desde o verán de 2020, reinventándose como tanta xente con iniciativa, como os que estamos aquí, os que estades aquí na mesa, reinventouse ofrecendo desde varias plataformas en liña visitas en streaming, coas que dá a coñecer a nosa cultura, paisaxes, gastronomía, para espectadores de todo o mundo, para logo, digamos que, sementar para que veñan despois a Lugo. Teño que dicir que é un placer estar tamén con Mónica, unha persoa que é moi interesada no noso patrimonio, sempre interesada en formarse, sempre nos pregunta e participa cando facemos xornadas de divulgación científica do patrimonio cultural lucense, co cal se lleve unha persoa con inquedanzas, unha persoa que, ademais, como decíamos, estableceu tamén novas saídas cara ao problema da pandemia que tuvo o sector. Entonces, desa palabra, unha intervención de 5 minutiños, Mónica. Moitas gracias, Aurelia, moitas gracias a CORS e moitas gracias a todos vostedes por vir nunha tarde tan pouco apetecible para sair de casa. Eu veño aquí con dúas personalidades, estou empezando como secretaria da asociación para falar un pouco da profesión de guía de turismo e tamén para participar coa miña experiencia personal propia a facer a chega sobre cal pode ser o futuro do turismo en Lugo. Entón, como decía Aurelia, no texto que lle facilitei, hai como unas 300 persoas vivindo da profesión de guías de turismo en Galicia. Somos moitos máis os que estamos habilitados, porque unha das cousas que non sempre se sabe é que o exercicio da profesión, na maioría das comunidades autónomas de España, require unha habilitación administrativa, que neste caso dá a Xunta de Galicia, e como decía Guido, un intervalo aí de un vacío de que, como había un cambio de legislatura, cambiou no 2011 a Lei de Turismo e tardaron hasta 2015 para desenvolver o decreto que regulaba a profesión de guía de turismo, non houve xente que tivo, nese intervalo que lle tocou a él, dificultades para acceder á profesión, pero nestes momentos hai un decreto que exixe un nivel de estudos e uns requerimentos de idiomas para poder exercer de guía. Por tanto, hai 700 persoas con ese carné, pero moitas traballando en hotéis, en oficinas, e só 300 vivimos desta profesión. Aquí temos a dous. E particularmente en Lugo, non somos moitos, pero somos os movidos. Entón, unha das quedanzas que decía Guido, e tamén o que fai referencia a Aurelia, que nós somos intérpretes do patrimonio. No caso de Guido, principalmente para xente de aquí, no meu caso, principalmente para xente de fora, pero temos a necesidade de nos formar para coñecer todo o que podemos divulgar e convertelo nun produto turístico, porque non todo o recurso patrimonial é susceptible de se converter nun produto turístico que non só nos dea cartos a nós polos nosos honorarios, sino que enriqueza a comunidade ne que ese recurso está metido. É dicir, por exemplo, temos o caso clásico en Lugo de Santa Eulalia de Bóveda, uns horarios moi reducidos, que non dispón nin sequera dun aseo en kilómetros á redonda, entón é moi difícil converter iso nun produto turístico. E como son 5 minutiños, non sei se me pasaría, lle deixe volver a palabra a Aurelia para que siga con os restos dos ponentes. Pero xa puxeche moitos puntos sobre así, sí. E o que falta. Xa, moi ben. Pois continuamos á esquerda, agora con José Francisco Real Castro, que diredes quen é? Pois Cheche Real, claro. Obviamente, coñecido dentro e fora das nosas fronteiras, sempre como Cheche Real. Eu non recordaba o teu nombre, José Francisco, para nada. Tampouco, verdad? Hai alguén que te chame así? Eleuterio. Está sembrado. Bueno, pois Cheche toma contacto co sector da hostelería lucense abrindo inicialmente un negocio de ocio nocturno na capital no ano 85. No
movida dos 80, moi boa época aquela. Ao pouco tempo xa se fai cargo do restaurante Mesón de Pallares, ubicado en Guntín, Lugo. E con respecto á súa traxectoria dentro da Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería e Turismo de Lugo, APEL, iníciase ao mesmo tempo que a súa andaina como hosteleiro, cando ingresa, obviamente, como asociado. Formou parte da xunta directiva, primeiro como vogal e con posterioridade sendo vicepresidente da mesma durante 8 anos. Na actualidade ostenta a súa presidencia, traballando para manter o apoio e a colaboración coas administracións, que debe costar bastante, levar a cabo accións formativas, colaborando tamén con entidades sin ánimo de lucro, tamén para facilitar a incorporación dos interesados ao mundo laboral, lanzar campañas de promoción dos atractivos turísticos e gastronómicos de toda a provincia a través da archiconocida marca turístico-gastronómica para comer Lugo. Iso sempre o digo, ainda que non seña unha marca, cando vou por aí fora, dirán, e que dice esta? Pois aquí estamos, con o noso eslogan, levando para todos lados. Bueno, en maio de 2021 foi elexido presidente da Confederación Empresarial de Hostelería e Turismo de Galicia e conselleiro delegado institucional da Confederación de Empresarios de Lugo, da CEL, membro do Comité Executivo do Clúster de Turismo de Galicia desde a súa constitución e, así mesmo, na actualidade forma parte do Comité Executivo de Hostalaría de España, do Comité Executivo da Confederación Nacional de Hotéis e Aloxamentos Turísticos, membro do Consello de Turismo en Galicia en representación de empresas de restauración e membro do Consello de Turismo da COE. E teño que decir que cando chamamos por teléfono vai e colle, contesta con todo isto que ten aquí. E encima contesta. Cheche, o teu turno de intervención. Bueno, graciñas, Aurelia. Graciñas, Eduardo. Gracias tamén a Cors Lucensium. E eu non son un experto, eu son un taberneiro. Son taberneiro, orgulloso delo, e orgulloso de ter a sorte de presidir a Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería e Turismo e agora, dende fai ano e medio, pois, tamén a de Galicia. A miña experiencia no turismo pois é persoal, dos meus viaxes, en moto, por suposto, e logo do traballo que vimos desenrolando dende as asociacións, porque non só é a nosa, xunto cas administracións, de promoción. A promoción entendo que foi e seguirá sendo básica. Claro, eu lembro os anos 80, 90, do que era Lugo turísticamente. Hoxe en día, 15 anos, non o coñece ninguén. A Lugo, cando digo Lugo, digo isto en Bilbao como é para comer Lugo, porque Lugo temos a sorte, ou a desgracia, penso que a sorte, de vivir nunha provincia que se denomina de igual forma que a capitalidade. Eu cando falo de Lugo falo en clave provincia. E entendo que así como hai que promocionar, en este caso, o noso territorio en un mundo do turismo tan inmensamente globalizado, inmensamente. Non hai un pobo do Katmandú ou de Surinam que non faga promoción turística. Agora ben, o que sí temos que ter en conta é como se fai, que tipo de turismo queremos que veña, porque para que ese turismo se dirixa aquí, primeiro temos que poñernos as pilas, é dicirlle, ter calidade, nunha palabra. Calidade en todo, absolutamente en todo. A calidade vai chamar a ese turista. En principio, como é o noso caso, o que nos interesa é que veñan turistas, que veñan viaxeiros, que veñan visitantes, porque eu fago as distincións do que é un turista, un visitante ou un viaxeiro, que veñan. E logo, pouco a pouco, eles mesmos han se ir seleccionando según o que se vayan atopando neste territorio. Temos gastronomía, temos paisaxe, temos románico, temos historia, temos mar, temos montaña, temos todo. Eu sempre digo que temos de todo menos unha pista de esquí, que tamén é moi chamativa, pero tampouco todos andarán. Todos andarán. Entón, bueno, pois xa digo, nós desde a nosa asociación, que o primeiro que ten que facer unha asociación, neste caso a nosa, de hostelería e de turismo, é dar servicio aos nosos asociados. Despois deso, facemos promoción, xunto ou camán das administracións que nós non temos capacidade económica para facela, pero si máis aló das nosas fronteiras, porque é onde entendemos que hai que mostrar o que temos, non? Fora de aquí.
Eu recordo, hai 12 anos que vamos á Volta Ciclista, levamos un stand, é unha promoción magnífica, porque cada día está un sitio diferente, 22 puntos, e aí está o E para Comer Lugo, aí están os produtos, todos os produtos IGPs, denominacións de orixen, con dúas persoas que atenden directamente, que son de aquí, saben do que falan, un produto que saben do que falan, non que, non, mire, que eu son de... O sea, atopaste moitas veces con xente que está a atender un stand que non sabe o que ten. Por lo tanto, nos vamos a seguir nesa liña porque entendemos que a forma de dentro das nosas posibilidades humildes, pequenas, cativas posibilidades de dar a coñecer a provincia de Lugo máis aló das nosas fronteiras, que insisto e repito, entendemos que é básico para que a xente se achegue a coñecernos. Graciñas. Gracias a ti, Cheche. E rematamos estas presentacións con Luís González González, que, bueno, aínda que xa dice que non está en Lugo, pero é natural de Lugo. Entonces, bueno, pois leva tamén a Lugo, seguro que no corazón, seguro. Luís González González é técnico de empresas e actividades turísticas da Escola Oficial de Turismo de Madrid, guía local de Madrid, guía correo por Europa e o resto do mundo, profesor da Escola de Turismo Sol de Madrid no ano 1981, director da Axencia de Viaxes Turispan en Toledo dende 1981 a 1985, director comercial de Viaxes Castela-A Mancha desde 1986 a 1992, turismo, me puntualiza el turismo emisor y turismo receptivo, é dicir, que abrangue congresos, convencións, incentivos, turismo cinexético, religioso, de todo tipo. Director regional tamén de Viaxes Halcón en Castela-A Mancha desde 1992 hasta 2012, que hai que recordar que tiña ou seguramente ainda ten 50 sucursais e 200 empregados ao seu cargo daquela. Non sei se medrou, se baixou, pero bueno. Baixou un pouco. Sí, bueno. Tamén director regional de Viajes Barceló, actualmente B-Travel, para Castilla-La Mancha e Extremadura desde 2013. Sigue en activo, Estou en fase de xubilación. Pois precisamente con todo ese aval da túa experiencia poderás contarnos tamén, seguro que moitas vivencias interesantes. É o teu turno de palabra, a túa quenda. Moitas gracias. Moitas gracias a CORS por esta invitación. Ao meu amigo Eduardo, compañeiro de infancia e de fútbol. Ele era dos vos, eu era malo. Eu levaba o botixo pouco máis. Bueno, é un placer para min estar aquí, porque eu levo fora de Lugo 40 e pico de anos. Creo que o que vos podo aportar é a imaxen de unha persona que vende desde fai máis de 40 anos o destino Galicia e o destino Lugo en particular. A min cada vez que no meu traballo alguén nalgúna das miñas oficinas chegaba aos meus oídos que quería facer un grupo a Galicia ou xa fai moitos anos e últimamente tamén, ou a Lugo, inmediatamente me poñeu ao frente. Eso quero atendelo eu, non? Porque era a miña ilusión. Tamén estou de acordo co presidente que realmente o cambio espectacular de Lugo nos últimos anos, porque eu ao principio viña moito, últimamente os últimos anos, debido á ausencia de meus pais, veño bastante menos, pero a verdad que o cambio desde fora é radical. E a experiencia, vos podo comentar que, por desgracia, todavía emitimos na miña zona, que basicamente Castela-A Mancha, Extremadura, é un pouco Madrid, todavía non se emite o turismo hacia Lugo, o número de personas e o número de pernoctacións que eu querría, ou que todo o mundo querría, pero a experiencia coa que volven ali, porque para nós é moi importante, para un bon axente de viaxes, o retorno, a experiencia que esas personas te transmiten é altamente positiva. Na provincia de Lugo en general é altamente positiva. Sobre todo, cando se lles dá unha información correcta e realmente saberenlle exprimir o viaxe en sí, a experiencia en sí. Eu deféndome bastante ben falando galego, pero fixen aquí unhas pequenas páxinas en castelán, porque escribir en galego costame máis. Vou ler un pouco, si me paso de 5 minutos, dícesmo, porque eu penso que o que vos podo aportar é esa outra perspectiva, como ven Lugo desde fora. Eu realmente son un organizador de viaxes, acompaño grupos e, sobre todo, vendo. O que me gusta é vender. Non me gusta o traballo administrativo, a xerencia de personal. Teño moita xente ao meu cargo,
Entonces, moita responsabilidade neste sentido, pero a mí o que me gusta é vender. É acompañar os clientes, grupos, incentivos, empresas, sobre todo congresos tamén, ver esa experiencia. É o bonito, non? Escriben o siguiente. El turismo es un factor estratégico que los países y las ciudades emplean desde hace mucho tiempo como medio de desarrollo económico para generar riqueza y empleo. En el paso de los años, la competencia es cada vez mayor y resulta necesario aplicar técnicas de marketing para dar a conocer las peculiaridades de cada destino y posicionarse con respecto a las ciudades competidoras. En el contexto actual de cambio acelerado, en el que la insatisfacción en el presente y la inseguridad con respecto al futuro nos hacen volver la mirada atrás e idealizar el pasado, que se hace presente en el patrimonio histórico, provocando un significativo incremento en las visitas a estos lugares. La imagen turística percibida por el visitante está relacionada con factores clave en la elección de destino turístico, como la evaluación de la estancia y de la fidelización de los visitantes o su papel de prescriptores, que antes nos decía el presidente, fundamental hoy en día. Hoy en día no se vende ya solamente con la imagen de cualquier tipo, sino con la experiencia del prescriptor. Y hay que intentar convertir a todas aquellas personas que nos visitan en prescriptores, porque todos buscamos, cuando elegimos un sitio, ya sea un alojamiento, ya sea un restaurante, buscamos en Google, buscamos en algún sitio referencias de los demás. ¿Cómo les ha ido a los demás? Dentro de la estrategia del marketing de la ciudad de Lugo, Art de Lucus debe ser una pieza clave del desarrollo turístico cultural contemporáneo. Para conseguir el tipo de público que viaje por motivaciones culturales, es necesaria la transformación de los recursos de que dispone la ciudad en un producto diferenciado y único. Entre estos recursos destaca el patrimonio cultural, las actividades culturales y la organización de congresos y grandes eventos. La interiorización de la identidad del destino es fundamental para la percepción de la imagen turística que buscamos. Es decir, que la propia gente de Lugo puede ser un gran valor, porque eso lo percibe el cliente, lo percibe el turista. Es decir, en este campo es fundamental el trabajo de las asociaciones como la COS Tercera. Fortalezas que veo, mi experiencia, en el destino Lugo. Primero, su monumentalidad, encabezada por la muralla, patrimonio de la humanidad, la catedral, museo provincial y demás museos. Segundo, de la declaración de la Reserva de Biosfera de Terras do Miño. Tercero, por supuesto, su belleza paisajística, su gastronomía, sus gentes, su carácter, su acogida, es fundamental. En otros destinos maduros, yo vivo en una ciudad muy turística, que es Toledo, y vivo en Madrid también, he vivido mucho tiempo. Y hay otros destinos turísticos en el mundo que el turismo en ocasiones provoca rechazo. Habréis leído sobre esto últimamente, ya que puede perturbar la vida de los residentes en alguna manera. Esto está sucediendo en muchos barrios de España, sobre todo la presencia de pisos turísticos. No estoy en contra de ellos, pero sí a veces de la ubicación, ¿no? Y está provocando enfrentamientos entre turistas y residentes. Eso genera muy mala percepción para el turista. Y muchas veces un turismo que quizá no sea deseable, ¿no? Por gamberrismo, etc. Debilidades, ya las conocéis. Problemas de conectividad por vía aérea y sobre todo por vía ferroviaria con los grandes centros emisores de turistas. La marca se compone de un nombre, un logotipo, unos símbolos y unos valores que traten de asociarse a un territorio representando su identidad, con el objetivo de crear un posicionamiento y una visión de destino en la mente del público objetivo. Es decir, lo que comentaba el presidente de la Asociación de Hostelería, de que teniendo un buen producto, el cliente viene. Yo, permíteme, no estoy totalmente de acuerdo. Es fundamental tener un buen producto, pero hay que venderlo. Yo empecé a trabajar en Toledo hace 40 años, una ciudad similar a Lugo en número de habitantes, muy cerca de Madrid, muy bien comunicada actualmente por avión y por el AVE, y os puedo decir que en Toledo pensaban que esto se vendía solo. No es verdad. No es verdad. Porque cuando sales por el mundo te das cuenta que compites con muchas ciudades que tienen sus propias características, a veces similares o no similares, pero con sus propios valores. Entonces, hoy en día no se vende si uno no está compitiendo en ese mercado.
Hay que estar allí, partiendo de una calidad, y luego hay que crear esa imagen de marca. En Lugo, provincia, que es como yo lo veo, igual que decía el presidente, tenemos algunas marcas muy reconocidas. Desde fuera, las más reconocidas, las que me piden a mí mis clientes, son el Camino de Santiago, por supuesto, la Ribeira Sacra, que ha hecho una gran labor de promoción en los últimos años. La Playa de las Catedrales es otra gran marca, muy conocida ya en toda España. San Froilán, Art de Lucus, con un impacto económico importante, que yo no sé si lo tenéis valorado actualmente, pero yo que me imagino que el Art de Lucus del año 19 estaría en torno por lo menos a los 15 millones de euros de impacto para la ciudad de Lugo. En fin, tenemos que dar a conocer que todas estas marcas forman parte de un único destino, la provincia de Lugo, ya que nuestro público objetivo no identifica algunas de estas marcas geográficamente como pertenecientes a Lugo. A mí me piden, yo quiero ir a Ribeira Sacra, en Orense, solo ven el lado orensano. Y digo, no, perdona, es la misma Ribeira Sacra en Lugo, o más, y más bonita. Eso digo yo, porque soy de Lugo. Y para terminar, para poder aportar una mayor riqueza a la capital y a la provincia, nuestro objetivo fundamental debe de ser de aumentar el número de pernoctaciones por visitante, que entiendo que actualmente el índice debe de estar sobre 1,5 pernoctaciones por visitante, y el gran objetivo es conseguir que Lugo no sea solamente una ciudad de paso. Lugo es una provincia que merece la pena, que tiene atractivos suficientes para una estancia de una semana o incluso de 2, si tenemos en cuenta las maravillosas y magníficas playas y demás atractivos de la Mariña lucense. No debemos olvidar que el turista actual quiere disfrutar 24 horas al día. Quizás hubiese que potenciar, al menos durante buen número de días al año, un buen espectáculo de luz y sonido en el marco incomparable de la muralla. En Toledo, me comentaba el presidente que hace un par de semanas o hace una semana ha estado en el Puy de Fou. Toledo tenía un problema similar en número de pernoctaciones. Los clientes eran muy de paso o dormían una noche y se volcaban en Madrid. Desde que existe este parque, es un parque temático francés, capital francés, con mucho apoyo económico de la región, es un auténtico éxito. El año pasado, a pesar de la pandemia, llevaron más de 500.000 turistas. Este año esperan 1,5 millones. Y eso ha provocado, porque uno de los espectáculos es nocturno, se llama El Sueño de Toledo, y claro, se sale tarde. Está provocando que las pernoctaciones en Toledo se estén duplicando. Y creo que este es el objetivo final. Bueno, no me voy a enrollar más y a partir de este momento seguiré en galego. Gracias, Luis. Gracias. Lucus Augusti e o turismo de futuro é o título desta mesa redonda. E un poquinho para bucear no tema, bueno, pois iso, documentándome, chamoume a atención porque o turismo tuvo, obviamente, un corte absoluto coa pandemia. Estamos falando do turismo post-pandemia. E aí se replantea ou se ten que replantear moitísimas cousas. E cando vía, documentándome as premisas do futuro do turismo, quedeime con 3 obxectivos. O turismo ten que ser intelixente, ten que ser digital e ten que ser sostible. Así, falando teóricamente, está moi ben, pero claro, o xeito de conseguilo. O que está claro é que o turismo de masas xa é unha fórmula que está, ainda existe, obviamente, pero que non é o máis sostible ou máis axeitado para ningunha rexión. A revista, bueno, esta personalización, o contrario do turismo de masas, que sería? Pois sería a personalización dos produtos, sería o turismo experiencial, o turismo diferencial, un turismo enriquecedor, un turismo máis, como decía Cheche, probablemente de viaxeiro que de turista ou de visitante. Entonces, todo o que os teóricos en turismo falan do turismo do futuro pasa sempre pola sostenibilidade, pola sustentabilidade medioambiental, socioeconómica e territorial. Entonces, penso que esta transformación do modelo hacia a sustentabilidade é o que realmente ten que, teóricamente, polo menos, facerse. E unhos datos, para complementar os de Luis. Pre-COVID-19, o que supoñía o turismo, 14,6% do PIB,
xerando máis de 2,8 millóns de empregos. Obviamente, coa pandemia, o sector o máis castigado foi o do turismo, pero antes da pandemia aportaba á economía 176 millóns de euros. E aí o deixo. Mónica. Digo, si queres continuar a intervención. Se apague, ahora está. Dos novos retos que falábamos antes do turismo do futuro. Correcto. Bueno, pois, recollendo tamén as palabras de Cheche e de Luís, é dicir, eu cando empecéi, eu tiña grupos aloxados en Lugo, pero que visitaban Santiago de Compostela. A min contratábame para visitar Santiago de Compostela, Rías Baixas e marchar. E tiven que eu decirlles, pois, polo mesmo prezo, antes de salir, vamos unha voltiña pola cidade. E así ese grupo xa non quedaba unha noite, xa quedaba dúas. Teño tido moitos grupos que viñan a Lugo a comer. E me contrataban para visitar Santiago. E dicille, despois de comer facemos unha voltiña por Lugo e xa iremos a Santiago máis tarde. E eses grupos comenzaron a quedar a dormir en Lugo. É dicir, temos a vantaxe en Lugo de estar de paso, de ser a entrada principal para Galiza, e iso durante un certo tempo nos permitiu ir agarrando a xente que viña de paso para que quedase máis tempo. A miña experiencia nestes últimos anos que fixemos estas visitas guiadas con saídas regulares desde a Praza do Campo é que a xente viña coa idea de parar hora e media, que era a nosa visita, e tiñan pena de non ter pensado quedar máis tempo. Temos un retorno moi bon. Toda a xente que ven a Lugo volve despois con máis tempo. Entón, agora xa enlazando coa lanza que me lanzas dos tours virtuais, eu, efectivamente, eu traballaba para turistas estranxeiros e non viñan. Xa saben o refrán que se a montaña non va a Oma, pois vai a Oma montaña. Pois xurdime a oportunidade de empezar a facer tours en línea, con primeiro unha plataforma, logo outra, e estou tendo todas as semanas un ou dúas visitas, non só en Lugo, tamén fago en Santiago, en Coruña, pero curiosamente as que mellor me resultan de máis xente, de máis porcentaxe de retención de minutos que se quedan o 100% da visita, de máis capturas de pantalla, fotos que van sacando digitalmente do tour, de máis comentarios e valoracións positivas, incluso de máis propinas, que tamén me vale ben. Son as visitas de Lugo. Ahora mesmo veño empapada porque fixen un tour da barrio da Chanca para uns turistas americanos, porque xa lles enseñara a catedral, a muralla, moitas cousas, aínda non tiña permiso, xa por fin mo deron para enseñar o vello Cárcere, que me levou 2 meses que me autorizase o Concello a facer un streaming do vello Cárcere, e teño unha serie de xente moi interesada. Ao principio, algunha persoa era porque tiña antecedentes familiares galegos, e facía ilusión. Noutro caso, porque tuveron familiares que viviron en España e querían coñecer España, o que a mí me resultou como unha puñalada no corazón foi de xente dicir, vivín 5 anos en Madrid, nunca me acerquei a Lugo porque nunca me dixo ninguén que fose tan bonito. E isto está a ter un retorno que a min me deixou pasmada a experiencia personal propia de hai un mes. Unha axencia coa que traballo pouco, que leva temas de cruceiros, tiña un barco en Coruña, me chama para lle facer a xente unha excursión a Lugo. Estaba disponible e fixen a excursión. Sorpresa miña é que vimos 3 autobuses enteiros de xente dese barco para Lugo. Resultou extraño porque normalmente baixan 15 autobuses, van 10 para Santiago, 4 para Coruña e un para Betanzos ou ao mellor un para Lugo, pero é moi raro que se chega a completar un mínimo para que lle compense a xencia facer a excursión. Entón, rematada a visita peonil pola cidade, a xente tiña 2 horas de tempo libre para gastar cartos en Lugo, que é o que importa. Preguntolle a un dos señores que por que decidir a vir a Lugo en lugar de ir a Santiago como todo o resto do barco. E comentoume, pensei que era de vacile, que lle dixera alguén do barco que Lugo era moi bonito e que se lle explicaban a tal Mónica que quedaba estupendo. Entón, pensei, de verdad, que era de vacile. Pero xa de regreso ao puerto, cando me estou despedindo da xente, preguntei a máis xente, me dixeron que, efectivamente, unha persoa no barco fixera un tour virtual comigo, que lle gustara moito a cidade, foise correndo a voz, encheronse 3 autobuses de xente para visitar Lugo. Que encima, como era un día bárbaro de sol, quedaron tan encantados, que houve xente que me dixo que lle gustara máis Lugo que Dubrovnik. O sea, que temos agora xa as expectativas moi altas, agora hai que cumplir con elas. Entón, eso é promoción. Entón, isto non lle está costando aos lucenses un peso. Ao contrario, estáme dando recursos económicos a min e ao mesmo tempo eu vexo o meu traballo, eu son unha comercial. Eu non vendo só o patrimonio de Lugo. Eu comento a xente a gastronomía de Lugo. Digo, as marcas de comida que hai. Digo, cando veñen a Lugo, compren hai confiterías nesta zona. Poden comprar na praza chourizos ou embutidos ou queixos. Falo das IXPs, como falábamos antes. Pero, incluso, a semana pasada,
como chovía, fixe un streaming desde a miña casa o Día das Letras, falando de libros, me documentei tamén de cales estaban traducidos ao inglés, pois xa tuve xente que comprou libros de Cunqueiro e de Domingo Villar. O sea, que o noso traballo ten moitas repercusións a longo prazo, porque hoxe en día unha viaxe non é vas a un destino e volves. É que antes de ir ao ese destino te investigas. E xa ves que sitios che van gustar e que cousas che poden interesar, vas facendo unha lista e vas marcando, se podes vas, se non podes non vas a todos. Despois no destino tamén vas facendo, dándolle nota e compartindo en redes sociales constantemente e xa en directo todas as túas experiencias. Pero é que despois, cando regresas a casa, hoxe en día que estamos nun mercado globalizado, pois cando te apetece recordar o ben que o pasaches comendo tal cousa, esa marca comercial se cadra está distribuída na túa zona, eu fago personalmente, é dicir, temos amigos en Cataluña, viaxamos moito a Cataluña, cando estou en casa a veces compro e fago unha comida catalana para recordar eses tempos, e eu penso que iso é a tendencia a que a experiencia dunha viaxe non é puntualmente o desplazamento, senón que empeza moito antes e se prolonga moito despois. Temos o patrimonio e temos tamén a xente, profesionais como a vos, que o dades todo e poñedes, bueno, pois todo o que a vosas experiencias e a vosas querencias para transmitilas, e iso notase. Guido tamén falaba antes de novas iniciativas moi interesantes que tiveron moita repercusión, que naide había empezado e tamén innovou, igual que Mónica, ao respecto sobre todo do que falabas antes da arte urbana, pero así, de futuro, por onde ves que pode tirar, aparte das iniciativas que xa consolidache nestes últimos anos, como por exemplo da arte urbana, o barrio do Carme, en fin, os grandes descoñecidos da cidade, por onde pensas que poderíamos ir? Sí, pois bueno, eu dicir que antes cando falábamos con Mónica alegrábame porque nesta situación difícil de pandemia pois saímos cada un por un lado distinto pero ambos positivos, ¿no? As visitas virtuais, por exemplo, eu é certo que potenciei o que xa viñan camiñando de antes, que é o turismo de proximidade, que creo que en Lugo é importantísimo, porque Lugo creo que está empezando a quererse, a coñecerse e a valorarse, ¿no? Porque polo menos eu na miña experiencia pois bueno, corta, bueno, ou longa, non sei, 36 anos de idade, pois cando era pequeno tiña unha impresión distinta e bueno, no meu ámbito familiar está relacionado un pouco co mundo cultural, porque a miña nai foi profesora de historia, o meu pai xornalista, estos temas, digamos, que sempre estiveron así presentes, e creo que Lugo está nese proceso positivo, igual que o turismo está tamén nun proceso positivo que deixar de lado, como falamos, o turismo de masas, a banalización do turismo, non? O sea, estamos indo cara a un turismo máis sensible, máis profundo, máis preocupado polo medio ambiente, porque isto que comentaba Aurelia de Coidemos Lugo non deixa de ser algo que xurdiu nunha iniciativa turística, que nun paseo, non? A xente querendo a ese barrio do Carme que non coñecían, pois entristecéronse e tiveron rabia cando viron unha situación dramática, triste de vandalismo, non? Entón, no caso de Lugo, creo que esta parte do turismo de proximidade pois é un lado, sen dúbida, interesante, e logo por tocar outro tema que non quero deixar de tocalo nesta mesa, eu creo que o que ten Lugo moi pendente é as comunicacións, ata que Lugo teña unha conexión con Santiago, sobre todo, porque se fala de moitas cousas, e non tanto desa que para min é fundamental, xa non só con Santiago, senón co aeroporto e co eixo atlántico, porque ao final é Santiago, Vigo, Portugal, moitos lugares interesantes, que non só significa competitividade turística no sentido de que os turistas van chegar antes a Lugo, sino tamén a posibilidade de que unha persoa traballe en Lugo e viva en Santiago, ou viceversa, ou en Coruña. Lugo, coas cidades próximas, está fatal comunicado e creo que é o maior hándicap que ten o turismo de Lugo. Isto non quería deixar de dicilo porque é certo e temos que falar máis deso, non? Igual que tamén o tema da arqueoloxía, que eu creo que, aínda que deu pasos positivos Lugo, está moi pendente poñer en valor, claro, poñer en valor o que hai. Realmente é un placer observar como modelos de emprendemento que iniciástedes, vos en concreto, son iniciativas persoais
pois son modelos tamén de emprendemento que eu penso que deberían exportarse, porque é un emprendemento sostible que beneficia a comunidade local. É dicir, vos tedes un traballo, pero é certo que todo eso beneficia a comunidade e por aí tamén é por donde teñen que ir o turismo sostible. E agora mesmo quero facer un pequeno inciso para que alguén do público si queira intervir ou comentar algunha cousiña antes de pasar ao seguinte turno de intervencións. Si queredes comentar algunha cousiña ou lanzar algunha idea ou preguntar algo aos nosos ponentes en función do que levamos falado, pois é un momento, e se non interrumpides, paramos e seguimos coa conversa. Bueno, en calquer momento, se levantades a man, eu vos dou a palabra. Pero, ben, o que falábamos desa necesidade de avanzar hacia un modelo de turismo que minimice os efectos negativos da pegada do carbono e que este tamén en función dos obxectivos de desarrollo sostible que están agora en vigor, que están apuntados pola ONU e da que tamén o turismo se ten que facer eco e de aí entra digamos que en conflicto co turismo de masas. Non che parece? Sí, quería facer un apunte. Falaba Mónica antes de que fai un traballo comercial, ese é un traballo que nos vimos desenrolando fora, que temos que decatar que para que a xente chegue aquí ao noso territorio hai que mostrar o produto fora. Se non, efectivamente, se non facemos a labor de promoción, demostrar o que temos no territorio, tardaríamos moito máis tempo que a xente chegase aquí de casualidade, como ben decía antes, digo, no camiño de Santiago, o camiño de outro apunte que che facía Luis, a Praia das Catedrales, para que saibas, é a Praia das Pasadas. As catedrales é un nome que se lle deu agora. Pero referíame como marca. No, pero para que saibas, pues, sí, claro, pero o marca é o que se coñece. De neno iba ao campamento de San Miguel de Reinante que nos levaba ali. Ninguén fixo esforzo de decir que, oiga, a Praia das Catedrales chamase a Praia das Pasadas, de momento. O nome oficial, o outro é as catedrales. Nosotros, na labor que nos dimos, levamos 15 anos indo a Fitur, levamos 12 anos a World Travel Market de Londres, a ICE de Berlín, a Feira de Rimini, a de Roma, a de Milán, a de Porto, sin esquecer, por suposto, todo o territorio noso. Extremadura, Canarias, as Pirusas, con workshops, con fan trips, non me gustan os anglicismos, pero con traballos de promoción. Con traballos de promoción para mostrar, para dar a coñecer como o que ten, non somos empresarios. E non se me ocurre ter unha tenda, poñela no quinto piso. Teño que tener un baixo con un escaparate, con un bo produto, mostrando o que teño e facer unha promoción dos produtos que teño. Bueno, pues eso é a labor que nos estamos a facer desde hai 15, 20 anos. Xa digo, da mantas administracións que son as que verdadeiramente teñen posibilidades económicas. Nos non, nos poñemos un traballo. E ese traballo que facemos nós, porque isto é un concatenamento de traballo, os que facemos promoción fora, nós e moitos máis, as administracións, e logo atoparse aquí con os grandes profesionais, con os guías turísticos que den unha explicación como é debido, que a xente saia embebida do que temos en toda a provincia, cunha gastronomía, cunhos profesionais da gastronomía maravillosos como os que temos. Decíame que non temos estrela Michelin. Sabes por que non tedes estrela Michelin? Porque en Lugo comese como Dios. E é certo, é certo. Nada está aí a Michelin, xa virá, se ten que vir, se non que non veña, non temos. O sea, nós o que temos son os grandes profesionais da cociña e da sala e temos un grandísimo produto. Agora mesmo intermediei para que, por exemplo, Martín Berasategui, xunto con o sea, puxeros en contacto con Miguel Neira, que é o xerente de APSA, de Armadoras de Burela. Martín Berasategui agora é a imaxen da merluza de Burela, que fai a promoción. Bueno, pois isto é un pouco ao que nos dedicamos, e xa digo, facer a promoción fora, dar a coñecer o que temos, para que a xente veña. E logo hai outra cousa importante, que nos entendemos, que é moi bo que se acheguen os turistas, os viaxeiros, os visitantes,
á provincia de Lugo. Pero mellor é que volvan outra vez. Esa é unha sinal magnífica de que as cousas se están facendo ben por toda esa cadea de valor que nos adicamos dentro das nosas posibilidades ao turismo. Pois temos o produto, temos os comerciais, temos os profesionais que o xestionan e isto en que redunda? Un turismo como este, un turismo de calidade, un turismo bon, ao fin e ao cabo o que beneficia é a comunidade onde radica, porque contribuirá a que, bueno, pois mellore ou se potencia a gastronomía, pois a artesanía, en fin, toda unha serie de cuestións secundarias que non son secundarias, sino que son, bueno, pois van derivadas máis que secundarias, que o único que fan repercutir en positivo en toda a provincia, en toda a cidade, en toda Galicia. Luís, si queres acabar, que te interrumpín antes a túa longa. No, xa estaba... O que comentabas antes de que o turismo de masas, eu penso que Lugo todavía ese problema non existe. Pero, ademais, estamos a tempo de que ese turismo que ven sea sostenible. De feito, hoxe en día, xa moitos dos turistas, a hora de elegir o destino, unha das motivacións que lles leva, no que se chama na primeira etapa que nos decía a nosa compañeira, é o que se chama inspiración. Onde vou? É un dos factores que xa a xente mira é a sostenibilidade do destino, que non seña un destino queimado, que seña un destino atractivo desde o punto de vista ecolóxico. Entón, non é o problema da masificación, non o temos. E además estamos a tempo de reconducilo ben. Eu creo que é un momento espectacular. O que sí creo que hai que facer todavía máis, e creo que é unha labor tamén das autoridades, que hai que facer unha máis labor de venta, de promoción no exterior. Quizás habría que facer acordos con grandes empresas, o sea, primeiro traer máis prescriptores de viaxes, a profesión miña de toda a vida, que señan os portavoces, xa non só o que falábamos antes dos turistas que estiveron, sino prescriptores, axentes de viaxe, xente que traballa na internet, que traballa youtubers, e demais, xente que traballa das redes sociales, que hoxe en día a xente nova, sobre todo, e todo o mundo sigue, que veñan a Lugo, que conozcan o produto, porque unha vez que o conozcan, van a facer como unha frase, que falando que te decías antes, o outro día, eu que sou un gran seguidor do Breogán, vi unha entrevista de Staran Musa, que é un magnífico xogador, e non o conozco personalmente, pero creo que persona, e dixo, cando fixei polo Breogán, busquei un mapa para ver onde estaba Lugo, e dixo mo representante, cando vayas a Lugo, vas a ir chorando, pero cando salgas de Lugo, tamén vas a salir chorando. Entonces creo que esa sería unha promoción buenísima, porque Musa vai triunfar no baloncesto de Europa, pois que o siga dicindo. Sí, efectivamente. Entonces creo que esa prescripción é fundamental, pero hai que ter máis presencia non só nas redes sociales, nos medios tamén do gran público, televisión, radio, etc. E había que quizá chegar a acordos que hoxe en día, despois da pandemia, creo que é bastante fácil que as grandes redes. Eu, nos últimos 30 anos, xa traballei nas dúas grandes empresas deste país de viaxes, como, bueno, dúas das tres, porque a outra é o Corte Inglés, como son Viaxes Alcón e Viaxes Barcelona, que hoxe en día son a mesma empresa, o Grupo Áboris, depois dunha fusión, que teñen 7.000 traballadores vendendo viaxes por todo o mundo, non só os nacionales. Creo que había que buscar un partener destos, con gran poder, pode ser o Corte Inglés, que nos asocie a cidade de Lugo, a provincia de Lugo, sobre todo o Biordito, con ese gran proxecto de viaxes, non? Porque además Lugo ten unha imaxe moi limpia que para estas empresas lles interesaría moito. E que opinas, Luís, falando o que máis se aproxima o turismo de masas na provincia de Lugo, según o meu entender, vos diredes tamén, é o Fuciño do Porco, no concello do Vicedo, e a Praia das Pasadas en Ribadeo. Ese turismo, non, bueno, baixo a miña opinión, permitídeme que opine, non é nin medioambientalmente sostible, non ten retroalimentación na comunidade, e non sei se lle vedes algo positivo a ese tipo de turismo. Eu decía antes que había que mezclalo con utilizar eso, non sei se escuesta antes isto, como unha parte dun todo. Un todo debe ser a provincia de Lugo. Pero, por desgracia, como hoxe en día movémonos no mundo das marcas, na roupa, nos
zapatos e todo, no turismo tamén. Entón, se temos as catedrais, a Ribeira Sacra, temos que poñelo en valor e dicirlle ao mundo, eso forma parte de Lugo, pero hai moitas outras cousas. Eso é importante. Eso creo que esos puntos de lanza son os que nos poden axudar. En definitiva, todo isto se trata de que a provincia de Lugo baixe o paro, que a provincia de Lugo teña unha riqueza económica non só pos empresarios, sino pos traballadores. Porque un dos grandes problemas que ten a provincia de Lugo, vista desde fora e de cando veño por aquí, é que a xente baixe, hai unha despoblación tremenda. Lógicamente, o turismo non vai a solucionar o problema do campo, nin outras cousas, pero é que incluso o efecto do turismo en moitas aldeas e moitos povos de España que se están despoblando tamén é positivo. Entón, o que temos que facer, utilizando de punta de lanza esas marcas que temos, é que procurar que esa migración que está despoblando a provincia se quede aquí. E por eso necesitamos que veña xente, pois lógicamente, xente que respete o medio ambiente, xente que valore o que temos, que somos reserva de Becerra, e xente, ademais, con maior poder adquisitivo posible, sin votar a nadie, porque hai que admitir a todo o mundo, pero con o poder adquisitivo medio alto interesanos moito. Turno do público, algunha observación, algunha cuestión, algunha preguntiña? Realmente son moitas as derivacións que poden sair do turismo do futuro de Locus Augusti. Estivemos a ver algunhas iniciativas, estivemos ver o produto, como decíamos antes, estamos vendo o emprendemento de profesionales que aman a súa profesión e o seu entorno, e tamén desde a parte profesional e desde a parte de promoción fundamental das asociacións e do asociacionismo que, como dixeche, obviamente non é nada se non ten o apoio da administración. Aurelia, se me permites, podo facer unha pregunta? Por suposto. Será? A ver se che contesta alguén, que están Sí, moi calados. a ver se salgo da dúbida, porque levo moitos anos con esa dúbida. Alguén me pode definir que é o turismo? O quen forma parte do turismo? O digo porque eu son conselleiro delegado do Clúster de Turismo de Galicia. Empezamos 4, creámoslo nós, a antigua CEOS, e agora é unha marea de xente de todo tipo, o sea, desde cruz de piragüismo hasta, non sei, artesáns, a igrexa tamén quixo formar parte. Que é turismo? Alguén me pode definir que é o turismo? Porque claro, visto como vai isto, todo é turismo. Un equipo de fútbol é turismo. Unha tenda de roupa é turismo. Alguén me pode definir eso? En xeral, sí, a ver, en xeral é que, xa digo, no Clúster de Turismo de Galicia, concretamente agora, pois xa digo, hai algunha empresa de autobuses, de autocares tamén quixo entrar. Claro, que é turismo? Que é turismo? Non sei quen me definiu, que máis ou menos se va, que é aquelo que vive directamente do chamado turismo. Directamente. Claro, pero indirectamente non o sei, é que, xa digo, é un interés persoal como
como membro do clúster de turismo para decir, oiga, que isto non é un queixo de desastre. O turismo é isto e isto. E ninguén me respostou, nos ando buscando, dando paus de cego, No, a ver se alguén me Eu diga. definiría o turismo como todo aquel desplazamento non obligado por motivos de traballo, sino motivado por accións de tipo recreativo, culturales e esparcemento. E aí entra tamén, lógicamente, o turismo por motivos deportivos, o turismo por motivos religiosos, que en moitas partes do mundo é moi importante. Ademais, vou dicir unha cousa, os curas son uns prescriptores espectaculares. Eu que vendo viaxes, cando iba a unha parroquia das máis pequenas, e dicíame, queremos ir a Terra Santa. Eu miraba e dicía, a media de edad está en 70 e pico, e ten 60 personas na iglesia. A Terra Santa iban 59. O sea, espectacular. Todos estos é o que eu definiría como turismo, o que engloba ese tipo de desplazamento. E os axentes de turismo son todos aqueles que fan desde o desplazamento, o aloxamento, a gastronomía, os profesionais que enseñan o destino, os profesionais que prescribimos o destino, e mesmo os habitantes do destino, que é algo fundamental tamén, como dixen. Eu creo que non teñen claro nin os políticos. Un dos problemas que ten a nosa profesión é que para algúns é cultura, para algúns é turismo, para non se sabe moi ben. O sea, cando empezou a pandemia, os guías de turismo, ao principio, vou usar unha expresión moi chabacana, estábamos co cuo ao aire, porque non se podía sair á rúa, non se podían visitar monumentos, pero non se consideraba que a nosa profesión tuvese cese de actividade. Tivemos que reclamar para que nos desen amparo as mutuas e nos cubrisen como os hosteleiros ou outras profesións que non se podían xercer. Ahora mesmo, un monumento, se o explica un profesor, ten 0% de IVA. Se o fai unha actuación teatral para ese monumento, os actores cobran un 4% de IVA. Os demais sectores turísticos, transporte e alimentación, un 10%. E os guías de turismo temos que pagar o 21%. O sea, é unha cousa que non se entende. Non se entende. Foi unha das cousas que intentamos ahora durante a pandemia, se podía realmente ter claro cal é o turismo e a nosa función dentro del. Eu podo dicirche que conocen a moitos dos ministros do ramo. Realmente España non ten un ministro de turismo. Están facendo a labor de ministro de turismo xunto con outras cousas, xa se han visto personas que desconocen totalmente o que fan. E realmente os postos que están detrás deles a nivel de directores generales e demais, subsecretarios de ministerio e tal, o nivel que teñen é moi baixo. E moitos deles, ademais, chegan ao cargo e traballan desde actitudes partidistas, porque forman parte dun partido, e non priva a importancia po povo, pa xente, non? O que priva é o interés político. E pretenden sacar rédito desa actividade turística. Por eso digo que eu son un taberneiro, orgulloso delo. Claro, os verdadeiros profesionais son a xente que estudia turismo, os guías de turismo, esos son os verdadeiros, son polos que nos temos que deixar aconsellar. E son os que teñen que ocupar postos de relevancia nas administracións donde esteñan o mando do todo o panorama turístico, que eles para iso estudan. O sea, a mí non se me ocurre que me opere un guía turístico dun xeólogo, verdad que non? Que me opere un médico, un traumatólogo, bueno, pois o mesmo, o turismo teñen que, e ora é unha carreira superior, que fai, sei. Unha diplomatura. Claro, efeito. No. Bueno, ora xa é superior, sí. É licenciatura. Ora é grado. Claro, eu vou aproveitar este tema, no, digamos, bueno, así falando de eso, de que o turismo ou de que cal é o ámbito profesional do turismo. A ver, eu creo que o que define iso é a formación reglada ou non reglada, porque, a ver, non estou de todo de acordo contigo, Cheche, porque se ti levas moitos anos neste tema, pois tes validez, digamos, non? Dicir, non só vale... Pero non teño título, que é o que hai que ter hoxe. Pero, bueno, por poñer tamén, o sea, isto por un lado, no? Pero por outro lado, para poñer en valor os estudos de turismo, vou ao inicio de todo que dixen, no? A necesidade de crear, de estimular a formación turística na provincia de Lugo, que non hai demasiada. En ese senso, eu últimamente estou reivindicando bastante. A ver, fago de antes, pero quizáis agora, como estou aí máis activo nas redes e tal, a figura de turismólogo, que casi nin se coñece. Noutros países, como Brasil, por exemplo, sí que se utiliza moito máis o termo turismólogo, non? E ao final, como dicilo, é importante que haxa persoas estudosas do turismo,
que se dediquen plenamente a organizar un pouco o panorama, porque evidentemente hai moitos actores e axentes, pero ten que haber xente que o estude en profundidade, para iso estamos todos os profesionais, no, do turismo. Algo que aportar, así para ir rematando, porque penso que tamén a xente do vello cárcere terá que irse para a casa, e nos, bueno, pois xa penso que nesta mesa se abordaron moitos e moi interesantes temas que nos poden quedar tamén na mente para continuar. O que está claro é que o turismo é un fenómeno sociocultural, económico, contemporáneo, porque obviamente cando non había ocio non había turismo, excepto, por suposto, o Gran Tour, de aí ven o tema de turismo, non? Retrotraéndonos un pouco a historia. Entonces, en ese sentido, si queredes rematar ou si vos queredes rematar con algunha intervención, e se non, son as 10 menos cuarto, eu penso que xa, verdad, Eduardo? Podíamos ir finalizando. Algo que, para terminar? Agradecer unha vez máis ás Cors e a ao Concello que iniciativas. nos deixe este emblemático lugar. E ao público noso atento e dilixente que nos ven a escoitar e que fai que tamén isto teña... Nun día como hoxe, que tampouco era moi propicio. Efectivamente. Sí. Moi ben apreciado. Sobre todo na Barceloneta, non? En Salamanca nos estuvemos fai pouquiño e estábamos con unha guía facendo un free tour e os veciños donde nos paramos nunha esquiniña ali do casco histórico saíron á ventana para decirlle déjennos en paz. E por que era? Porque están mañá, tarde e noite coas guías, cos megáfonos, despertando a xente e, desde logo, eso non contribúe a establecer e a asentar familias e vida nos cascos históricos. E eso tamén se suma ao problema dos pisos turísticos de aluguer. E empuxando a xente que vive nos cascos históricos, sobre todo, a que abandonen eses pisos a reconvertirlos. Bueno, eso está a acontecer aquí, non sei se as noticias de hoxe, de onte, en Santiago xa está a acontecer. En Santiago está, pero bueno, xa son... Claro, en Ibiza, nas Pitiusas está pasando o mesmo. A xente traballadora non pode pagar 700, 800 euros. Igual pasa en Ibiza. Están alquilando bungalows deses fabricados. Pero bueno, o que decías, pero ahora sabemos o que está acontecendo en outros sitios sería delito cometer os mesmos erros. Sí. Cascaceas. E co fociño do porco, Elena, o fociño do A porco Mariña, no Vicero. toda... De verdad... É que de feito non é panacea. De feito, en Santiago, por exemplo, xa non queda só queda xa un supermercado en todo o casco histórico, porque claro, os locais comerciais son todos para souvenirs. Son competencias da administración local, que o sabe e que son os que teñen que tomar medidas con estes. Festival. Ahora cultural tamén. Un comportamento maravilloso. Sí, fantástico. Axeitar.
todas formas, aproveitando isto, que non esquecime antes de decirlo, que falando da globalización do turismo da provincia de Lugo, a provincia de Lugo non é nada, absolutamente nada, no mundo do turismo. Aquí hai que apoiarse continuamente na marca Galicia e na marca España. España xa ten unha marca. España é un dos países primeiros. Entón, todos temos que apoiar uns en outros, isto é un concatenamento de apoios para chegar a emerxer. Pero xa digo, a provincia de Lugo, así simplemente, para un turismo nacional pode ser, para un turismo internacional que está vindo, e está vindo con unha presencia importante, por mor dos camiños, tamén hai que dicir. Pero agora mesmo, incluso fora dos camiños, está habendo presencia de turismo internacional, sobre todo Rías Baixas, o que é parte de Sanxenxo e tal, e Santiago de Compostela. Pero bueno, todo iso vai chegando pouco a pouco. Pouco a pouco irá chegando a outros territorios. Pois con esta mensaxe positiva... Nada, no, ou temas específicos que están xurdindo, como por exemplo o turismo ornitolóxico, que encima desestacionaliza e apoia sitios moi rurais, ese sí que é un exemplo de turismo sostible e de alto nivel, o sea que son cosas que están empezando e están subindo. Observatorio que hai. Pois, como decía, con estas premisas de futuro que acabamos de dar e de valorar e de falar, penso que podemos dar por rematada esta mesa redonda. De novo, agradecemento a Cors Lucencio e a todos vos pola asistencia, e un placer estar acompañada de magníficas persoas e profesionales como Álvaro Escati. Gracias.